A Xunta e o Concello de Pontevedra oficializaron esta tarde a cesión de novas parcelas para a construción de vivenda pública. Alfonso Rueda e Miguel Anxo Fernández Lores asinaron a acta pola que o goberno local transfire a titularidade do Instituto Galego de Vivenda e Solo dos terreos na Parda, Tafisa e Valdecorvos. Que tal, saúdos? Estas parcelas poderían acoller ata case 120 novas vivendas de promoción pública na cidade de Pontevedra. Coñecemos máis detalles de contado despois dos titulares. Máis de medio milleiro de persoas participaron na cadea humana en defensa do Colexio San Clemente de Caldas. A comunidade educativa do centro, que impulsou a convocatoria, cualifica de éxito rotundo a resposta da veciñanza. Unha acción, explican, que serviu para visibilizar unha das situacións absurdas provocada pola supresión irregular da terceira unidade de educación infantil do centro. A loita contra Altri rompe na movilización anual contra Ence que a Asociación pola Defensa da Ría organiza en Pontevedra. Este ano uniránse as plataformas en defensa da Ría da Arousa e Ulloa Viva. Os tres colectivos queren unir as súas voces na movilización do vindeiro 1 de xuño. Comisados na ría de Muros e Noia, máis de 30 kilos de polvo foron localizados en Nasa sen identificar. Ademais de que se atopa en veda, está prohibida a súa captura ata mediados de xullo, o polvo está bobado. Os 200 mellores sumilleres de España daránse cita en Cambados. A Vila colle esta vindeira fin de semana o 6º Campeonato de España de cata a cegas por equipos. De aquí sairá o representante de España pro Campeonato do Mundo, que se vai celebrar en Francia en outubro. A proposta, que se vai celebrar no Salón Peña, inclúe tamén un túnel do viño aberto a todo o mundo. E a Pobra será sede esta fin de semana do Campeonato de España de Traiñeriñas. Un cento de embarcacións participarán nas regatas que se celebrarán o sábado e o domingo nas categorías cadete, xuvenil e absoluta, tanto masculinas como femininas. Ampliamos de contado, están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Víamolo en portada. A Xunta e o Concello de Pontevedra oficializaron esta tarde a cesión de novas parcelas para a construción de vivenda pública. Alfonso Rueda e Miguel Anxo Fernández Lores asinaron a acta pola que o goberno local transfire a titularidade do Instituto Galego da Vivenda Solo dos terreos na Parda, Tafisa e Valdecorvos. Segundo os cálculos iniciais, estas parcelas poderán acoller ata case 120 novas vivendas de promoción pública na cidade. Tres parcelas na Parda, Tafisa e Valdecorvos acollerán novas promocións de vivenda pública en Pontevedra. Hoxe o presidente da Xunta e o alcalde da cidade asinaron a cesión gratuita destes terreos, que até agora eran de titularidade municipal. Casi non vai de cores políticas, vai de darse conta de que isto é unha necesidade e que temos que colaborar entre todas as administracións. Aquí hai que decir que temos unha especial colaboración. Hai que recoñecelo e así podemos traballar. A Xunta construirá nestas parcelas 118 novas vivendas de promoción pública. Sumaránse a outras actuacións desenvolvidas na cidade, que inclúen xa 132 vivendas entregadas e 182 en marcha, por un total de 432 vivendas públicas neste ámbito urbano. Vai haber un incremento da oferta pública da vivenda que todos esperamos que garantice a contención. Vamos a ser sensatos, a contención do precio, e se pode ser que baixe un pouco, porque as cifras de compra de vivenda actualmente en todo o Estado, en todo Galiza e en Pontevedra tamén, supera un pouco as posibilidades de unha persona xoven. O acordo de hoxe supón avanzar no obxectivo marcado pola Xunta para esta legislatura, duplicar o parque de vivenda pública existente en Galicia. Temos ese obxectivo de facer doblar o parque público de vivenda da Xunta de Galicia nesta legislatura, pasar de 4.000 a 8.000. Este é un bo exemplo de que podemos logralo se temos a colaboración como estamos tendo co Concello de Pontevedra. A mobilización de solo público, a rehabilitación de vivendas existentes e a posta en marcha de programas como que permitirá destinar ata 16.000 euros por vivenda baleira para a súa adecuación e saída ao mercado de alugueiro son algunhas das medidas nas que, segundo Rueda, se basea o modelo de política de vivenda da Xunta de Galicia.
Unanimidade no pleno de Pontevedra para reclamar que se axilicen os trámites para levar adiante a dragaxe do Lérez. BNG, Partido Popular e Partido Socialista votaron a favor da moción presentada inicialmente polos populares, aínda que o texto que conseguiu apoio de toda a corporación incorporou varias emendas plantexadas polos socialistas. Así, as tres formacións estiveron de acordo a hora de reclamar axilidade, atendendo iso sí as cuestións que recollan os técnicos nos seus informes. A pesar de acadar a unanimidade, a aprobación da moción non estivo exenta de debate e de cruce de acusacións entre os tres partidos. Mentres o Partido Popular sinalou o BNG e o PSOE por querer politizar a dragaxe do Lérez, nacionalistas e socialistas acusaron os populares e a Xunta de intentar xerar polémica para finalmente non levar adiante a actuación. Manteñen que o tratado dos áridos que se retiren debería realizarse en terra por mor da contaminación, como xa se fixo na dragaxe da Ría do Burgo na Coruña. No es que me dé igual la Ría de Arousa ni el marisqueo, no es que me dé igual, es que lo que decimos es que tenemos que respetar el criterio de los técnicos, pero nos lo tienen que dar ya para poder hacerlo. Y está empantanado, como tantas cosas, en el gobierno de Sánchez. Y desde luego el señor Lores tiene responsabilidad, lleva 26 años siendo alcalde y entre otras cosas estamos viendo y acostumbrados a vertidos en el Lérez porque, entre otras cosas en Pontevedra, no se ha invertido lo suficiente y vemos que a lo mejor las pluviales y las fecales tenían que separarse y a lo mejor no han invertido suficiente y a lo mejor ese es otro problema que tiene la ría de Pontevedra. Mareando a perdiz para que a Xunta de Galicia non faga o que ten que facer, que é dragar dunha vez por todas o río Lérez e facendo o que máis lles gusta, que é botarlle a culpa ao goberno de España. O problema é que nas súas propias palabras está a mentira. Di vostedes que levan 4 anos esperando polo goberno de Pedro Sánchez. Non se levan 4 anos esperando polo goberno de Pedro Sánchez, levanse 20 anos esperando a que se drague o río Lérez e neses 20 anos en España gobernou o Partido Popular. Entón, como pode decir que levamos 4 anos? Non, levamos 20 anos. O que levamos é 20 anos prácticamente esperando a que a Xunta de Galicia, desde que Alberto Núñez Feijóo foi presidente da Xunta de Galicia no ano 2009, 20 anos esperando a que a Xunta deixe de marear a perdiz e draga o Lérez dunha vez por todas. Pois na ría de Pontevedra houve a Cros, Tafisa, Elosa, Celulosa, un vertedoiro. Non fai falta ser moi listos nin a facer análises sesudos para saber que a ría de Pontevedra, cando menos, e por desgraza, está tan contaminada, polo menos por metales pesados, como a ría do Burgo. A Xunta non ten puñetera gana de facelo, ou se fai que sea baratico, porque o de Tambo, propoñer que sea Tambo aí ao lado, é que a quen se lle pudo ocurrir, é correusille. O asunto é, onde poñemos máis barato? Onde podemos facelo casi gratis? Pero mire, non, estamos falando de unha cousa moi seria, que son áridos que seguramente estén contaminados. Máis política, o PP de Ribeira levará ao pleno deste mes de maio a mellora da rúa Mariño de Rivera. Consideran que esta vía, a pesar de ser unha das principais arterias comerciais da vila, se atopa en moi mal estado. Os populares de Ribeira demandan melloras na rúa Mariño de Rivera. Levarán ao pleno ordinario deste mes de maio unha moción solicitando unha serie de actuacións nesta céntrica vía con gran importancia comercial. Nos este vindeiro pleno do mes en curso, do mes de maio, pois unha das iniciativas que presentamos é o arranxo e a posta en valor por desta rúa Mariño de Rivera, unha rúa que agora mesmo é unha das principales arterias para os vehículos e, dende logo, é unha das principais rúas comerciais. Creo que non se atopa en bo estado. Dende o PP poñen en dúbida a capacidade do Executivo local para buscar financiamento co que acometer esta obra, despois de que deixaran sen executar as partidas de fondos europeos destinadas a reformas similares noutras rúas adxacentes na contorna da Praza do Concello. Entendemos que se non foron capaces de arranxar con fondos europeos estas veciñas da Plaza do Concello, pois agora vaise a complicar todavía máis a búsqueda de fondos para facer este arranxo. E o BNG rexistra no Parlamento unha iniciativa a través da cal reclama explicacións ao goberno galego polo retraso na construción da residencia pública de maiores de Ribeira, anunciada hai máis de 3 anos e que continúa sen execución malia os compromisos públicos reiterados. A deputada nacionalista Rosana Pérez denuncia tamén a falta de transparencia na execución das partidas orzamentarias destinadas a esta actuación. Nos orzamentos dos últimos 4 anos, a Xunta consignou preto de 18 millóns de euros para a construción dunha residencia
confluencia na provincia da Coruña baixo o novo modelo asistencial. Segundo a deputada, a pesar de superar os 10 millóns previstos inicialmente, ningún destes fondos se traduciu no inicio efectivo das obras en Ribeira. Por esta razón, dende o BNG exixen á Xunta que aclare os motivos do atraso, que detalle o calendario previsto pro inicio e remate das obras, que especifique o grau de execución orzamentaria dende 2022 e que confirme se respectará o acordo da Corporación Municipal de Ribeira, que apostaba por unha xestión pública da nova residencia. E os socialistas de Rianxo denuncian a opacidade do goberno de Julián Bustelo nas obras de saneamento e abastecemento. Dende o PSDG sinalan que non existe criterio algún á hora de desenvolver as actuacións, o que xera, din, desconfianza na veciñanza. O Partido Socialista de Rianxo carga contra o goberno de Rianxo en Común pola falla de criterio e a escasa transparencia, segundo eles, no desenvolvemento das obras de saneamento e abastecemento que se están a executar no municipio. Unha circunstancia que converte o concello nun mercado, onde se regatean os dereitos da veciñanza en función da presión que cada colectivo poida exercer. Consideramos que o concello ten que ter un plan municipal de abastecemento, é dicir, ten que informar aos veciños cal é a situación no concello a nivel general e cales son os criterios nos que se van a utilizar para evitar, sobre todo, a arbitrariedade e ter que facer ese proceso que están facendo eles ahora mismo, de intentar negociar en base a unha necesidade da veciñanza. E con un criterio que, a ver, nós, polo menos, non somos capaces a comprendelo, porque a uns veciños se lle está cobrando unha cantidad, a outros veciños se lle vai cobrar outra cantidad, e aparte que na exposición que se fai parece que é o concello quen executa esa obra, cando a realidade é que o veciño, a veciñanza, están facendo un esforzo económico para poder ter auga nas súas casas cando a competencia é municipal. O concello, canto menos, terá que explicar por que en núcleos está tomando esta medida de instar aos veciños e ás veciñas a pagar por unha competencia municipal e, en cambio, en outros núcleos se utiliza con fondos propios. Poñen como exemplo desta situación o acontecido no lugar da Devesa, na parroquia de Asados, cuxa actuación ia ser incluída xunto ás obras da Marquesa, pero finalmente quedou fora, sen que os veciños se lles informase de nada. Xa pasou tamén en Cartomil e na Cruz, onde houve ese proceso de negociación, onde primeiro che digo unha cousa e depois che digo outra, e aquí na Marquesa exactamente igual. Nós non estamos en contrario, nin moito menos, a que a veciñanza teña auga. O que non estamos de acordo é o formato e o modelo que está utilizando o Concello. E máxime, cando se fixo unha negociación entre a Devesa e a Marquesa para explicar o abastecemento, e claro, debemos entender que ahora que a Devesa pois non queren os veciños pasar polo aro, e na Marquesa, bueno, pois decidiron que os veciños que para ter auga, sendo competencia municipal, teñen que aportar eses 800 euros. Nos choca un pouquiño cales son esas dúas líneas e nos xenera incertidumbre que vai a pasar ca Devesa, porque de todos os núcleos que nós temos constancia, a Devesa é un deses núcleos que presentou por rexistro en 2017 unha solicitude para dispoñer da rede de abastecemento. Entón, entendemos que sea tamén unha situación a ter en conta en esa elaboración do plan de abastecemento, para que a Marquesa tamén configure esa rede de abastecemento. A loita contra Altri rompe na mobilización anual contra Ence que a Asociación pola Defensa da Ría organiza en Pontevedra. Este ano uniránse as plataformas en defensa da Ría da Arousa e Ulloa Viva. Os tres colectivos queren unir as súas voces na mobilización do vindeiro 1 de xuño. Será baixo o lema nin Ence na Ría, nin Altri na Ulloa, celulosas fora. A Asociación pola Defensa da Ría, a Plataforma en Defensa da Ría da Arousa e a Plataforma Ulloa Viva unirán as súas forzas en Pontevedra. Será o vindeiro 1 de xuño, baixo o lema nin Ence na Ría, nin Altri na Ulloa, celulosas fora. Cun formato semellante ao que se veu facendo ano tras ano as distintas marchas contra a celulosa de Ence, este ano pois ten un aliciente máis que eu creo que é importante, porque a loita contra Ence e a loita contra Altri é parte da mesma loita. O aliciente é que esta nova marcha vai servir, ten que servir, para que Altri non chegue a ser nunca unha realidade. A mobilización sairá ás 12 do mediodía das Alamedas de Marín e de Pontevedra. Agártase que sexa masiva para evitar que Altri replique no Ulla e na Ría da Arousa o impacto que tivo e está a ter Ence na Ría de Pontevedra.
Despois do anuncio da DIA ante a inminente autorización ambiental integrada, consideramos que volve ser o momento de sair á rúa para reclamar unha vez máis respeto ao territorio e á veciñanza. Seguiremos denunciando estas cuestións que nos permiten coñecer como foi ou está sendo a tramitación deste proxecto que a Xunta de Galicia lle pon unha alfombra vermella. Dende a Plataforma en Defensa da Ría de Arousa insisten, a instalación de Altri en Palas de Rei suporía a destrución do sector marisqueiro da Ría de Arousa e dos milleiros de empregos directos e indirectos que dependen desta actividade. Unha decisión na que ven unha aposta clara da Xunta por un cambio de modelo produtivo. Moitísima xente traballando no campo, en Galicia, hai moitísima xente traballando na gandeiría e, por suposto, hai moitísima xente traballando na Ría de Arousa. Ese modelo a Xunta non lle interesa. Lle interesa máis o modelo de grandes industrias, que son máis fáciles de manexar e que, ademais, dan pé ás portas xiratorias. Temos que paralo. Nos, neste momento, non temos unha celulosa que nos este contaminando a ría, pero temos unha espada de Damocles que nos dá moitísimo medo. A mobilización terá tamén o seu toque festivo, rematará cun xantar popular e varios concertos na Alameda de Pontevedra. Máis de medio milleiro de persoas participaron na cadea humana en defensa do Colexio San Clemente de Caldas. A comunidade educativa do centro, que impulsou a convocatoria, cualifica de éxito rotundo a resposta da veciñanza. Unha acción, explican, que serviu para visibilizar unha das situacións absurdas provocada pola supresión irregular da terceira unidade de educación infantil do centro. Os manifestantes uniron na cadea o escaso medio quilómetro que separa o colexio da vivenda dunha das nenas, que non se poderá escolarizar ali, polo que cualifican de decisión arbitraria da Xunta. Lembran que a terceira unidade de infantil foi suprimida no inicio deste curso debido ao que se presentou como un erro administrativo o contabilizar o número de matrículas. Porén, en lugar de corrixilo e repoñer a situación inicial, Educación optou por poñer o que as familias consideran un parche e condicionar a reapertura da unidade á consecución de matrícula suficiente para o curso 25-26. Pero chegado o prazo de matrícula, o colexio contaba con 11 solicitudes. A Consellería, en lugar de cumprir o seu compromiso, decidiu deixar fora a dous dos nenos. O seu argumento era precisamente que non existía esa terceira unidade de infantil onde poder inscribilos. Ademais desta manifestación, as familias recolleron 1.500 sinaturas en defensa da unidade. E a pesar do bo tempo que acompañou durante toda a fin de semana, os ribeirenses non puideron facer uso de tres dos seus areais. As praias da Corna, Baluarte e Río Azor permaneceron pechadas ao baño pola presenza de contaminación microbiolóxica nas súas augas. Despois de que Augas de Galicia emitise a recomendación, o Concello publicou o aviso a través das súas redes sociais e colocou cartéis informativos nas tres praias. Están á espera dos resultados das novas analíticas para coñecer se remitiu a contaminación e pode levantarse esta restricción temporal. Comisados na ría de Muros e Noia máis de 30 kilos de polvo. O Servizo de Gardacostas de Galicia, no marco dos controis rutineiros que leva a cabo para detectar prácticas furtivas, localizou 70 nasas sen identificar, fondeadas a 3 millas do faro de Corrubedo. Ademais de que se atopa en veda, está prohibida a súa captura ata mediados de xullo, o polvo estaba ovado, o que supón aínda un prexuízo maior para a recuperación e conservación da especie. Tras levantar a correspondente acta de comiso, foron devoltos ao mar. A música rock será a gran protagonista da 8ª edición do ciclo Ágora Vermú de Vila García. Coñecemos o detalle da programación despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Deputación de Pontevedra incrementará nun 61% as axudas ás producións audiovisuais. Así o anunciou esta mañá Luís López, o presidente, na presentación dunha nova edición do programa Rías Baixas Acción, cuxo orzamento ascende ata os 170.000 euros. Trátase dunha iniciativa dirixida a estreitar a alianza entre a Deputación e a Audiovisual e que este ano estrea unha nova liña de apoios documentais. De un sector que
clave para a provincia. Isto aquí a Diputación pois demostra que é a casa amiga do que é o audiovisual non só da provincia, sino de Galicia. É un motor, sin lugar a dúbida, importante para o que é a economía, importante para o turismo e importante para a cultura. A provincia de Pontevedra somos unha potencia como paraíso natural, somos unha potencia como mostra e atención que lle damos aos visitantes, pero somos unha potencia, unha grandísima potencia cultural. Un sector audiovisual que é estratégico dentro das industrias culturais do noso país como xerador de emprego, motor e dinamizador da economía. Hai que lembrar que, segundo estudios da Universidade de Santiago de Compostela ou da Spain Film Commission, por cada euro invertido en incentivos a rodases en Galicia xenera entre 9 e 10 euros. A inversión en cultura define e fortalece a sociedade que somos. Estamos nun momento moi interesante, absolutamente positivo no sector audiovisual, como anunciaba o agora mesmo deputado. Vimos nesta semana pasada de estrear a película Sirat, que nos vai a traer, eu coido que moitas boas noticias no futuro e as empresas están preparadas, o que queren é producir e para eso é necesario apoio e nesta Deputación sempre encontramos a man tendida e eso queremos agradecelo porque xa o ano pasado co Rías Baixas Acción os resultados foron moi positivos. 270.000 euros de orzamento, 70.000 destinaránse ao apoio das obras documentais, en canto os 100.000 restantes dirixiránse ao patrocinio de curtas, longametraxes e series. Outra novidade que se incorpora na nova convocatoria é a apertura da posibilidade dos solicitantes de presentar dous proxectos, un por liña. Así, a Deputación ofrece ata 25.000 euros para financiar longametraxes, 35.000 para curtas e 15.000 para series ao abeiro da liña 1. Pola súa banda, na liña 2, o apoio acada os 7.000 euros para documentais longos, 3.000 para curtos e outros 3.000 para podcast documentais. As solicitudes poderán presentarse tan pronto como se publican as bases no Boletín Oficial da Provincia ata o 30 de agosto deste ano. Na súa última edición, o Rías Baixas Acción contou cun orzamento de 105.000 euros, do que se beneficiaron 6 produtoras. Máis asuntos, os 200 mellores sumilleres de España daránse cita en Cambados. A vila colle esta vindeira fin de semana o 6º Campeonato de España de cata a cegas por equipos. De aquí sairá o representante de España pro Campeonato do Mundo que se vai celebrar en Francia en outubro. A proposta, que se vai celebrar no Salón Peña, inclúe tamén un túnel do viño aberto a todo o mundo. O 6º Campeonato de España de catas a cegas por equipos celebrarase en Cambados esta vindeira fin de semana. Este próximo fin de semana, venres e sábado, pois se vai a celebrar unha programación de actividades onde vamos a ter aquí os 200 mellores sumilleres de España en Cambados esta fin de semana e hai toda unha serie de eventos que temos preparados. Outra das claves da relevancia deste campeonato é o seu alcance internacional. De aquí sairá o representante de España pro Campeonato do Mundo que se vai celebrar en Francia no mes de outubro. Veñen casi 200 sumilleres, sobre todo, enólogos, xente do mundo do viño de toda España, que van a competir por ganar esa plaza que lle dé o título de campeón de España de cata e así mismo tamén a posibilidade de ser o representante español no Campeonato do Mundo que se vai a realizar en Francia. No concurso desta fin de semana en Cambados, os participantes terán que catar e adiviñar 8 viños. Van a ter que poñer pois cal é a súa variedade, o seu origen, o seu país, denominación de orixen, a añada. Entonces é un concurso que parece complicado, pero no fondo a sistemática é moi fácil, non? Teñen o equipo que máis puntuación teña en cada viño, pois vai a ser o que ao final teña o título campeón de España, non? Vai haber premios para os 3 primeiros equipos. O campeonato será aberto, calquera persoa poderá achegar ao Salón Peña para observar como se desenvolven as probas. Ali tamén haberá un túnel do viño coa colaboración de distintas adegas. Non vai ser un túnel do viño como se fai aquí na Festa do Albariño, vai ser un túnel do viño máis pequeno, con menos bodegas, pero, bueno, que é algo que calquer persona vai poder ali probar algún viño, que, bueno, que queremos tamén que isto non só sea para sumilleres, que incluso calquer persona que sea de Cambados pode ir ali, ver, incluso probar un viño do túnel do viño. Co apoio da Mancomunidade do Salnés, que está a colaborar co Concello na organización, os participantes poderán gozar tamén dun paseo en catamarán pola Ría da Arousa, o que permitirá promocionar o destino turístico entre os catadores.
E a música rock será a gran protagonista da 8ª edición do ciclo Ágora Vermú de Vilagarcía. Trátase dun ciclo de concertos matutinos itinerantes co que o Concello busca espallar a música por distintos barrios do municipio. Para esta edición están programados 5 concertos nos domingos do mes de xuño. Serán actuacións de balde. Levamos xa 8 edicións e que ten moita aceptación, pensando ademais nas diferentes, como vedes, vai explicar ora a Sonia, estes concertos de Ágora Vermú se farán en diferentes zonas do noso Concello para levar música a todas as partes do noso Concello. E tamén, por suposto, ten un requisito moi importante que é pensando en favorecer a nosa hostelería local e por eso tamén se están pensando sempre en espacios nos que poidamos disfrutar de boa música, de grupos emerxentes, tamén con grupos galegos, haberá grupos locais. Os encargados de abrir o ciclo deste ano son a banda Xoubas. Actuarán o domingo 1 de xuño no Carril. Unha semana máis tarde, Noite Fechada conquistará o animado barrio do Piñeiriño co seu rock en xebre que se encargará de poñer a bailar a todos os asistentes. O ecuador do ciclo chega da man de Espiño Band que tocarán o domingo 15 nos Duráns. O domingo 22 de Limbos aterra na rúa Romero Ortiz para presentar o seu cuarto disco. A banda Chaladura Rock, originaria de Vilagarcía, pechará este ciclo do Ágora Vermú o 29 en Vilaxoán. O seu repertorio vai dende as cancións máis icónicas en inglés ata os éxitos modernos en castelán. El Lousame aproveitou a celebración o pasado sábado 17 de maio do Día das Letras Galegas para reclamar un ano máis que se lle dedique este día a Diego Antonio Cernadas de Castro, coñecido como o cura de Fruíme. Dende o Concello reivindican esta figura como unha das grandes precursoras do galeguismo. Quero aproveitar este atril e este micrófono que teño aquí diante para que con todos vos sigamos berrando por esta injustiza que se comete histórica de que a Diego Antonio aínda non se lle dedicara o Día das Letras Galegas. Desde as administracións, desde o Concello, levanse anos traballando e facendo traballo para que se nos escoite. As actividades organizadas polo Concello en colaboración coa Asociación de Veciños Cernadas de Castro de Fruíme, co gaño da celebración do Día das Letras Galegas, incluíron, como é tradición, a ofrenda floral ante o busto do clérigo. No mesmo escenario procedeuse tamén a lectura pública de varios poemas da súa autoría, ata agora descoñecidos, para rematar con varias actuacións musicais a cargo da banda de música de Lousame e varios grupos tradicionais, entre os que se atopaban tamén as cantareiras da UNED Senior de Lousame. A entidade local de Arcos da Condesa en Caldas acolleu este sábado a segunda edición da Festa do Can. Trátase dunha cita organizada pola Asociación As Badaladas, na que participaron máis de 200 animais. A xornada incluiu un concurso de agility, unha modalidade que combina distintas habilidades físicas e mentais para guiar os animais a través de diferentes obstáculos como túneles, saltos, slaloms ou pasarelas para completar no menor tempo posible. Dentro do programa tamén se organizou un concurso de beleza impulsado pola Sociedade Canina Galega. Ofrecéronse ademais distintas exhibicións como de obediencia ou busca de persoas. A xornada completouse cunha feira e un posto de polvo, o que permitiu aos participantes e tamén aos visitantes gozar dunha completa xornada que rematou con animación musical a cargo dun DJ. A Cruz Vermella de Boiro celebrará este vindeiro domingo a súa tradicional andaina solidaria Camiño do Ouro, que chega este ano a súa terceira edición. A saída terá lugar dende a Praza do Concello ás 10:30 da mañá. Por terceiro ano consecutivo, a Cruz Vermella de Boiro celebrará este vindeiro domingo 25 de maio a súa andaina solidaria Camiño do Ouro. A actividade dividirase en dous percorridos, un longo de 9 km e outro máis curto de 5, partindo as dúas andainas da Praza de Galicia ás 10:30 da mañá. Vamos a facer unha visita polo Pazo de Goiáns. A continuación vamos a recorrer tamén e visitar o que sería o estuario do río Coroño e finalmente acabaremos por a zona de
Paseo Marítimo e a zona de Río Breiro. Esa sería, hai dúas andainas, unha andaina larga que discorrería nese percorrido que comentei anteriormente e unha andaina curta de 5 kilómetros que acortamos un pouquiño esa primeira andaina larga, discorrería polo Pazo, Paseo Marítimo e xa nos levaría aquí á Plaza do Concello. Todo o recadado será destinado aos proxectos sociais que desenvolve a Asamblea Local da entidade ao longo de todo o ano. Sería para recaudar fondos que temos para os proxectos que estamos facendo a nivel sociais, como pode ser acompañamento á soidade non desexada, a proxectos de necesidades básicas, familias e menores en dificultade social, acompañamento ás formacións, un pouco a todos aqueles proxectos que traballamos dende a nosa Asamblea. Dende o Concello que colabora coa iniciativa, destacaron tamén o importante traballo que realiza Cruz Vermella no ámbito social no municipio, animando a participar nesta andaina solidaria. Animar a todos os veciños e as veciñas de Boiro que se inscriban a este andaina, porque é unha andaina solidaria. Sabemos do bo facer dos veciños e veciñas que a ese tipo de iniciativas se anotan en masa. Esta non vai ser menos. Agradecer tamén a todas as empresas, todos os negocios de Boiro que participan con nosotros en la andaina, con el tema del sorteo de regalos que vamos a realizar al final de la andaina aquí en la Plaza del Concello. Y, por supuesto, agradecer a todos los vecinos de Boiro. Estoy segurísimo que van a responder como responden siempre, porque Boiro es solidario de naturaleza y seguramente vamos a ser un montón de gente las que estemos caminando ese día. As inscripcións xa están abertas, podéndose realizar a través da web ou de xeito presencial na propia sede da entidade, no centro social. Dende a organización agardan unha alta participación ese día. E a Pobra será sede esta fin de semana do Campeonato de España de Traineriñas. Un cento de embarcacións participarán nas regatas que se celebrarán o sábado e o domingo nas categorías cadete, xuvenil e absoluta, tanto masculinas como femininas. Uns 500 deportistas de toda España daránse cita esta fin de semana na Pobra, que acolle o Campeonato Nacional de Traineriñas. As 11 arrancarían as eliminatorias, vale? Son dúas tandas de 4 equipos por categoría. Son 3 categorías masculinas e 3 femininas. E, polo tanto, estaríamos falando na beira de 500 deportistas que poden estar aquí reunidos e eso, en cuanto a barcos, pois tamén 100 barcos, por exemplo, non? Vale. Entonces, vai ser multitudinario e daí do sábado pois saldrían as finais do domingo, vale? Habría unha final B que tamén comenzaría o domingo ás 11 da mañán e despois a final A que comentaría a continuación, supoñemos que hora e media despois ou así. O Club de Remo Puebla volverá a facer gala da súa gran capacidade organizativa, tal e como destacou o presidente da Federación Española de Remo. Pobra del Caramiñal es una garantía de éxito. Sabemos que todas las regatas que se hacen de Banco Fijo aquí, por la colaboración del club, por la colaboración de Emilio, de todos sus miembros, sabemos que es un éxito y tenemos que seguir trabajando en ese sentido porque, insisto, Galicia es uno de los epicentros del remo nacional. O club pobrense segue así coa súa imparable traxectoria a pesar do incendio que arrasou a súa sede o pasado mes de xaneiro. Malia que perdeu boa parte do seu equipamento, a entidade nunca deixou de competir nin de organizar probas, grazas ao espírito de superación de todos os socios e deportistas, así como o apoio decidido das administracións. Quero agradecer á Federación Española de Remo, representada por Miguel Ángel Millán, por suposto tamén á Xunta de Galicia, en este caso representado polo secretario xeral para o deporte da Xunta, José Ramón Lete, pois estar aí sempre apoiando de forma incondicional este tipo de eventos e o deporte en xeral. Neste sentido, o secretario xeral para o deporte aproveitou a súa presenza na presentación do campeonato para anunciar a bonificación das taxas portuarias pola ocupación da nave provisional cedida por Portos de Galicia. Se ha reunido el consellero con vosotros hace unos días y que va a haber una condonación de las tasas portuarias de encima del 90%, con lo cual un local, una nave extraordinaria que ya le gustaría a más de algunos estar aquí, pues lo vais a tener
a un precio súper bonificado, y con lo cual es una contribución extraordinaria que estamos haciendo desde la Xunta y que vamos a seguir haciendo allí donde haya deporte y donde haya esta entrega, y por tanto lo único que os deseo es que sea completo éxito, que estoy seguro que lo será. Rematamos, señores, a actualidade xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.